A música é a arte que mezcla os sons para crear unha melodía que provoca unha emoción a quen as escoita. A música se pode facer cos instrumentos ou coa voz. Unha melodía está formada por unhas figuras e un espazo de cinco liñas chamado pentagrama. A música acompañou a todos os pobos ao longo da historia. Agora vamos a falar de Rebelianos ou Turia. Rebelianos ou Turia nace o 11 de xullo de 1880 en Ponteareas do Medio. Os seus pais, Carolina Otero, natural de Redondela, e Antonio Ortuño, natural de Ponteareas, vivían en Redondela. Naceu en Ponteareas porque os seus pais desplazáronse a unha feira do condado, producíndose o nacemento nesta vila. Criouse en Redondela e en Vigo. Esa é a placa. Era o cuarto de unha familia de 11 irmáns. O seu pai era o director da banda de música de Redondela. O seu irmán Daniel foi o primeiro en darlles primeiras leccións sobre música. Entrou na Escola de Música de Vigo Oficios Comezou a súa carreira moi novo. Dirixiu un orfeón en Tui con 13 anos e foi cornetín da banda o Rexemento de Murcia. Compuxo obras para a banda do Porriño e para a charanga titulada Liza. Este é Rebelianos Ortuño. Aos 19 anos marcha a Madrid, onde tivo diferentes traballos para poder vivir. Entrou no Conservatorio de Madrid para estudar composición e rematou a carreira con moitos premios. En 1906, o Concello de Vigo deulle unha beca pa ampliar os seus estudos no estranxeiro. Ao rematar esta viaxe, volveu a Madrid, onde se dedicou a compoñer música de todo tipo. Morreu o 28 de outubro de 1932 a causa das complicacións dunha operación do hígado. Compuxo obras para piano, para bandas de música, para orquestas, solo en colaboración con outros compositores. Compuso máis de 200 composicións de todo tipo: pasodobles, zarzuelas. Unha zarzuela é unha obra de teatro con partes cantadas e partes faladas. Firmou moitas obras cos pseudónimos L. Ras e L. Durán. As obras máis coñecidas son o Pasodoble Ponteareas, Zarzuelas, La leyenda del beso, la del Soto del Parral, El último romántico, El capricho de una reina. Y ahora vamos a escuchar un trozo del Pasodoble Ponteareas.